Semana dura na segunda futgal para os equipos do Barbanza. Dos 7 conxuntos da comarca no Grupo 1 de Santiago, só a Banqueiro e Oleiros foron capaces de levar a vitoria. Continúa a loita a 3 polo liderado do Grupo 1 de Santiago na segunda Galicia. A cabeza seguiu a Banqueiro logo da vitoria este domingo ante o Rois por 1-2. Un partido que a media hora de xogo estaba xa encarrilado para os boirenses grazas aos tantos case consecutivos de Alberto Torrado e Xose Parga. Os 3 puntos serven ao Banqueiro para continuar no primeiro posto, o que dá o acceso directo á primeira futgal con 51 puntos. Na sexta posición, con 38 puntos, está agora o Sporting Lampón. O domingo non foi capaz de superar o Esclavitud no campo da Mina, caendo por 2-3. Comezaron por diante os de Boiro, anotando 1-0 aos 10 minutos. Antes do descanso, os de Padrón xa remontaron o partido e na segunda parte anotaron o terceiro e definitivo gol. Aínda que os locais recortaron distancias a falta de 10 minutos para o final, o 2-3 foi o resultado co que os 3 puntos escaparon de Boiro. Un posto por debaixo deles sitúase o Lesende, que caiu esta xornada na casa por 0-3. Os seus verdugos foron os xogadores do Agrón, que metidos de cheo na loita polo liderado do grupo non deixaron escapar a vitoria de Lousame. Cabanetán viu perder os seus de xeito duro nunha derrota que os mantén na metade da táboa. A outra vitoria dun equipo do Barbanza esta xornada viviuse en Queiruga, pero non para os locais. O vencedor foi o Atlético Oleiros cun claro 2-4 que mandaba os sonenses ao descenso. Aos 54 minutos o resultado era xa de 0-3 e malia que os locais recortaron distancias, axiña anotaron os ribeirenses o cuarto para pechar o encontro. A falta de 10 minutos, o Queiruga puxo 2-4 definitivo que os deixa na 15ª posición a unha das de descenso á terceira futgal. Metidos tamén na loita pola permanencia están os xogadores do Xuventú Aguiño, que viron ante o Urdilde como lles escapaba o empate no tempo de engadido. Tiveron que remontar o encontro e poñer as táboas no 81 cun tanto de Marco Freire, e cando semellaba que os puntos se repartirían no municipal de Urdilde, os locais anotaron dende os 11 metros para deixar os aguiñenses na 9ª posición. E só 2 puntos por enriba das posicións de descenso está o Cruído, que caiu na casa ante o Amio por 1-3. Non deron boa imaxe os do Barbanza, que cos tantos encaixados no 42, no 69 e no 75 só puderon anotar o gol da honra no tempo de engadido. Ocupan a 12ª posición con 24 puntos. Malia non ser un dos postos de descenso, os posibles arrastres de divisións superiores poden deixar estas posicións na zona vermella da táboa.